Recomenzamos logo, bueno, asombrosamente. Acompáñanos tamén que non puido estar a primeira hora por razóns particulares o director do IDEG, Alberto Mexide, e, bueno, creo que xa dixen pola mañá tamén que había xente da Asociación Terra de Leite e da empresa Progrando, en fin, porque sempre que foron pasando por aquí. Disculparon, por certo, as Diputacións de Coruña, Lugo e Pontevedra, que tiñan interés, en algún caso, en asistir tamén, pero non puderon. Un deses asuntos que se leen como problemas, pero que non queremos ler como problemas só, é a cuestión relativa aos procesos demográficos. Por eso non falamos tampouco de problema demográfico, xa que tamén de intervención previa do profesor Melchor Fernández esta cuestión. E agora, intentando dar esa idea de orquesta afinada, non? Porque toca diferentes instrumentos, vamos a aproveitar a cuestión da demografía desde o punto de vista do longo prazo de un modernista, que é o profesor Isidro Duber, que dirixe o Grupo de Investigación de Historia Moderna, que ten unha longuísima trayectoria de 40 anos o grupo no estudio de procesos demográficos históricos en Galicia, e por outro lado o profesor Benito López Iglesias desta facultade, a que na maioría xa conoce esta de sobra, que ten un enfoque, digamos, máis recente, dos últimos 50 anos, vinculados a organización, etc. E eles van a falar precisamente de agroproductivo, demografía débil e conxugación de cultura. Que o título que lle puñamos, logo eles falarán Bueno, buenos días a todos. Eu optei para facer a presentación do que debe ser o estudio da demografía, dentro do grupo de investigación, ou dentro do grupo, perdón, dentro da Asociación de Investigación Beca Plus. Eu optei por, máis que nada, presentar un problema que é un problema, do meu punto de vista, transversal, é un problema que non pode resolverse, nin abordarse, nin explicarse única e exclusivamente en clave demográfica, senón que require a colaboración dos distintos grupos que forman parte desta asociación. De feito, os temas dos que vou a falar, que basicamente son dous, para ir referente a un terceiro, pero moi superficialmente, que é o tema do avellentamento, a forma na que está sendo tratado o avellentamento, a forma na que está sendo tratada a caída da fecundidade feminina e as súas implicacións demográficas, económicas, sociais e demais, pois son temas que dun ou outro xeito son abordados directa ou indirectamente por grupos, simplemente vou a citar algúns, como o caso de Ante, Laborate, Ecograsol, Galabra, Game, é dicir que abordar o estudo especificamente de problemas demográficos en Galicia obriga, en ese sentido, a unha colaboración de carácter cooperativa e a facer un encaixe entre os obxectivos de investigación que teñen cada un dos distintos grupos que forman parte desta asociación. Hai, por lo tanto, unha necesidade desta colaboración para abordar temas que son moi complexos, como é, por exemplo, que, insisto, só se explica sobre a base da complexidade da interrelación que hai entre as dinámicas demográficas, económicas, sociais e mesmo culturais. É unha complexidade que, no meu punto de vista e ao meu ver, nace ao longo dos últimos 40 anos na sociedade galega, na que tivo experimentado, igual que a sociedade española, un relativo proceso de modernización demográfica, económica, social e cultural, da que, no meu ver, na miña perspectiva, nin os demógrafos, nin os historiadores demógrafos, nin os axentes sociais e políticos deste país, de Galicia, teñen tomado aínda realmente conciencia. Prova disso temos, por exemplo, na forma en que se están abordando toda esta serie de cambios que veñen asociados a este proceso de modernización, que se fai empregando os mesmos aparellos conceptuais, quer de la universidade, quer de grupos de investigación, empregando os mesmos aparellos conceptuais e a mesma mirada científica, entre comillas, que se veñen empregando con anterioridade a 1976. 1976, 75, 76, que é o ano a partir do que toda esa serie de grandes cambios deixanse sentir como unha forza enorme no seo da sociedade galega. Dito isto, se entende que eu teño que afirmar que hai unha abordaxe bastante errada, hai unha serie de análisis, no meu punto de vista, bastante superficiais, ás veces brutalmente simplificadores, que se fan hoxe dende as distintas administracións de goberno, desde as institucións culturais, dende determinados medios de comunicación sociais, sobre fenómenos que son moi complexos, como é o caso, por exemplo, do avellentamento demográfico e das súas implicacións, ou das supostas implicacións que se van a derivar, queiramos ou non queiramos,
da caída da fecundidade feminina. Sempre que se fala destes temas, hai, como investigador, como científico social, hai unha cousa que me chama moito a atención e é o feito de que nunca se asocia a, por exemplo, o impacto que a emigración pode ter sobre eles. A emigración nestes últimos anos ten prácticamente desaparecido do panorama explicativo demográfico e non hai unha asociación, é dicir, non existe un chío e, evidentemente, como historiadores, como demógrafos, tenemos que empezar a preguntarnos por qué. A forma na que se trataron estes temas e que dá lugar a estes abordaxes errados e análisis superficiais eu vou a expoñer en estes dous casos. É dicir, o caso do avellentamento foi abordado desde aproximadamente 2004-2005 por parte das distintas administracións. É dicir, este é un pecado que non é ideolóxico, entendámonos como ideolóxico, é dicir, todas as ideoloxías teñen ese mesmo pecado, pero o manifestan dun xeito distinto. É dicir, desde 2005 o avellentamento foi, xunto coa dispersión poboacional, foi abordado como unha peculiaridade, é dicir, unha peculiaridade deste país que tiña un obxecto evidentemente claro, é dicir, era obter unha mellor compensación no reparto dos fondos de financiamento que otorgaba o Estado central e puñase como unha excusa o feito de que había un maior gasto sanitario e un maior gasto social. Deste xeito se foi construindo un discurso que contribuiu, na miña perspectiva, a extender socialmente unha idea interesada de que somos un país anormal. Somos un país anormal, somos un país de vellos, somos un país que, paradoxalmente, a comezos de séculos, é dicir, en torno ao redor de 2004-2005, tiñamos as mesmas tasas de avellentamento que países, temos que supor que se somos un país anormal por ter tantos vellos, tamén tan anormal como Francia ou como Italia, que son países bastante máis desenvolvidos que Galicia. Outra forma de abordar o problema foi, ao longo destes anos, foi ofertar a sociedade galega a idea de que hai todo un proceso de creación de servizos que se leva sempre dentro o baixo a man da Iglesia, baixo a man de toda unha serie de empresas privadas, dicindo que é un nicho de traballo, que ese niño de traballo ten unhas enormes perspectivas de futuro, posto que se agarda que o proceso de avellentamento non vai a cambiar hasta aproximadamente mediados do presente século. Un traballo que, curiosamente, é presentado e ofertado a nivel municipal a través dunha serie de cursos que son fomentados e nos que se forma fundamentalmente a mulleres as que se lle outorga unha formación para que atendan as necesidades de dependencia desa poboación ambientada. Curiosamente, este nicho de traballo que ten fomentado basicamente ou incidido en fomentar os caracteres sociais e culturais máis tradicionais, máis patriarcais que pesan sobre as mulleres nunha sociedade como é a galega que dende fai 40 anos ven experimentando un relativo proceso de modernización sociocultural, demográfica e económica. Esta foi na primeira fase, porque a partir de 2010 cambia un pouco a dinámica na creación e na presentación de todo este problema, é dicir, patrocínase a introducción en Galicia dun discurso demográfico de tintes apocalípticos no que se vincula ao avellentamento como responsable de toda unha serie de grandes males de carácter económico, social e demais. A novidade é que ese discurso, tedelo aí, non se elabora xa en Galicia, senón que se elabora directamente nos think tanks que existen en Madrid, difúndese desde o mundo institucional, difúndese a través de institucións culturais e de medios de comunicación, a través dunha intensa e agresiva campaña de prensa que fai que, por exemplo, con anterioridade a aprobación do Plan de Revitalización Demográfica de Galicia en 2013, nos 2 anos anteriores aparecera cada 2 días, ou prácticamente cada 2-3 días, unha nova tráxica e terrible sobre o que nos ia agardar se nosotros seguíamos co problema de que os vellos vivían máis do que parece ser que lles corresponde. É unha forma moi peculiar de abordar o problema por parte da administración, por parte dos agentes sociais, por parte da prensa. E é curioso porque todos coinciden en esta forma de abordar o problema que non ten unha conciencia clara das transformacións sociais, das transformacións culturais que nestes últimos anos acompañaron a todo ese proceso de avellentamento. Unhas transformacións que condicionan a lectura que temos que facer do problema, condicionan a interpretación e mesmo o achegamento que dende o que é a historia, dende o que é a demografía, dende o que é a economía, dende o que é a cultura, debe facerse ao fenómeno. Destas transformacións, quizáis a máis salientable, dende a miña perspectiva, seña aquelas que se producen no mesmo concepto de vellez e tamén no mesmo momento no que se produce a entrada da vellez e sobre todo na actual idea social do que hoxe significa ser vello.
hai toda esa serie de transformacións do mesmo xeito que hai unha resistencia enorme, brutal, por parte dos agentes sociais, por parte dos agentes políticos, por parte das institucións académicas como a universidade, a asumir toda esa serie de cambios que non vamos a entrar no fondo. Básicamente, esa resistencia contrasta ca realidade e o feito de que cando un galego ou unha galega cumple 25 ou 65 anos, todavía lle queda por vivir un 20% da súa vida. Bueno, se é muller máis, queda un 25% de tempo por vivir. Lógicamente, iso significa que ten que haber algo, unha serie de cambios e que a sociedade percibe unha serie de cambios que as administracións, nese sentido, non perciben. Para entender isto, podemos poñer un exemplo moi gráfico. É dicir, a Xunta patrocina e oferta a través dos concellos, toda unha serie de cursos de avellentamento activo e pon como unha data límite. Esa data son os 55 anos. Eu, cando leín toda esta información para preparar esta comunicación, quedei sorprendido. 55 anos é a idade que ten o noso presidente, que acaba de ser pai. E, ademais, consta que parece ser que está empeñado en alcanzar a tasa de reemplazo. Entonces, 55 anos significa que un non pode ser vello e un non pode acudir aos cursos de avellentamento activo. Que significa isto? Significa que hai un cambio social, e isto é real, hai un cambio social na percepción das idades de vida que ten que ver moito con dúas razóns. Primeiro, co aumento das esperanzas de vida e logo ten moito que ver tamén ca mellora da calidade dos supostos vellos da que nos falaba antes Melchor. Pero hai resistencias a aceptar esta idea. Curiosamente, esa idea de cambio no ciclo de vida, esa perspectiva social, non é nada complicada de aceptar se nosotros vamos a base da pirámide social. Unha enquisa que patrocina a Xunta a comezos deste século preguntan ás persoas que teñen entre 15 e 29 anos, que son mozos galegos, mozos e mozas, e se lle pregunta que como eles perciben a mocidade. E curiosamente todos os que nos din é que a mocidade é unha fase da vida que vai entre os 13 e os 35 anos. Claro, cando lín iso quedei sorprendido, dixen, vamos a ver, a administración di 15, 29, como a realidade social se lle escapa. E, sin embargo, nosotros aceitamos que hai ese cambio, e ese cambio no concepto de mocidade, de xuventude, explícase basicamente, bueno, xa sabemos, pola ampliación do período educativo, polas dificultades reais que hai para emanciparse nun mercado de traballo precario e verdadeiramente lesivo para todas aquelas persoas que queiran iniciar a súa vida, ou pola presencia nos mercados de consumo de toda unha serie de modelos que alimentan ese tipo de imaginarios juvenis prácticamente entre os 13 e os 35, casi os 40 anos. Hai, por tanto, un cambio no imaginario social, pero seguimos presentando o problema do mesmo xeito que se presentaba con anterioridade a 1976. No caso da caída de fecundidade, por exemplo, o asunto xa é verdadeiramente, desde o meu punto de vista, perdonade que non vira cualificado, porque os científicos non cualifican, é delirante. Porque se vencella a caída da fecundidade femenina basicamente co avellentamento. A caída da fecundidade promove o avellentamento é como unha especie de círculo que se vai autorreproducindo, e o embro autorreproducido na administración, na prensa, en todos os elementos, en todos os actores sociais que hai na sociedade galega. Curiosamente, nunca se vincula ou nunca se vencella este tipo de a caída da fecundidade, por exemplo, e nunca se fala dos efectos que ten a emigración, que existe realmente a emigración. Unha emigración que, curiosamente, non é unha variable demográfica, é unha variable de coste económico-social. Entón, se temos que falar da orixe da emigración, non teríamos que falar de demografía, teríamos que falar de economía social e, por lo tanto, de políticas aplicadas para evitala que non triunfa. Evitemos o problema. A culpa, evidentemente, das mulleres, porque a culpa, evidentemente, é dos vellos, porque tampouco se pon en relación a caída, por exemplo, da fecundidade femenina con toda unha serie de factores de orden demográfico, de orden social, de orden económico, de orden cultural, que derivan precisamente dese proceso de modernización que se dou na sociedade galega dende a morte de Franco. Isto sería, por exemplo, os cambios que se producen na concepción tradicional de familia, a raíz, por exemplo, nos anos 80, da aparición dos anticonceptivos, da aprobación da lei do divorcio, logo de máis leis que foron cambiando o concepto tradicional de familia que xa non existe na sociedade, mal que estamos empeñados en referirnos unha e outra vez a él. A lei do aborto, a lei, bueno, a última, a lei do matrimonio homosexual, que ven a cambiar non só o concepto de familia, senón tamén o concepto de matrimonio. Tamén, en este sentido, é moi importante e non se fala, non se asocia a caída da fecundidade normalmente en ámbitos políticos ou en ámbitos académicos aos efectos derivados da mellora dos niveis educativos da muller, da súa mellora da cualificación laboral, da súa crecente rápida incorporación aos mercados do traballo, por exemplo, o feito de que queren ter unha carreira laboral e non queren renunciar a ela, e non teñen por que renunciar. Non se fala tampouco, non se asocia ese retardo
nas idades, a maternidade ou na caída da fecundidade, con que o feito de que as mulleres que traballan nos mercados de traballo precarizado non teñen facilidades para, primeiro, manter a carreira laboral, segundo, desenvolvela e acadar un relativo éxito, e menos aínda, se queren ser nais, poder facelo. Fronte a todas estas mudanzas que existen na idea social do ciclo de vida, a incorporación da muller ao mercado do traballo, os cambios na liberalización dos comportamentos sexuais, os cambios na familia tradicional, pois que tamén teñen sucedido, non é Galicia non é un país anormal, isto ten sucedido en Francia, en Italia, en Alemania e demais, pois a administración aquí optou a partir de 2011 por difundir unha ideoloxía de carácter natalista, unha ideoloxía de carácter familista, con a axuda de institucións culturais, con a axuda de prensa, e unha intensa campaña de carácter propagandístico que se decía, se facemos unha gran campaña de propaganda, legitimamos a nosa acción política, e iso fai que a partir de 2013 se aproben toda unha serie de medidas que detrás delas, e para min isto é o grave, reforzan o tradicional rol social da muller como muller asociada á casa. Básicamente, detrás desa legislación hai unha idea forte e central que é os responsables do problema demográfico, básicamente é a desatención da muller da súa natural obriga de ser nais. Evidentemente son respostas ideolóxicas a problemas sociais, a problemas demográficos, a problemas económicos que non poden ser abordados única e exclusivamente dentro da perspectiva da demografía. Necesitamos, por tanto, do concurso dos distintos grupos que forman parte desta asociación para poder dar unha resposta a estes problemas verdadeiramente complexas. É unha resposta que se lle dá ideolóxica, xa vou case rematando, é unha resposta que se lle dá ideolóxica que ignora, é dicir, non quer considerar os efectos derivados deste proceso de modernización ao que nos temos referidos e que ignora, ademais, e isto para mí sí que é moi salientable, as respostas que as propias mulleres como actoras, non digo actrices, senón como actoras históricas, como actoras sociais, dan a ese proceso de modernización no que están inmersos, no que hai un marco que define unhas determinadas regras de actuación. Hai que dar, por tanto, resposta, entendo eu, desde esta agrupación de investigación, confío que pronto a agrupación estratégica, a través dos traballos de todos estes grupos de investigación, os puntos en común que nosotros temos, hai que dar resposta a esa complexidade e hai que respostar desde distinto xeito como se fai hoxe desde os agentes sociais e os agentes políticos, é dicir, mediante o recitado memorístico de toda unha serie de cifras de fecundidade que se refiren a países, a rexións europeas e que se combinan obviando os contextos históricos, obviando os contextos sociais, obviando os contextos familiares, obviando os contextos legislativos, para facer decir a esas cifras o que se quere decir con relación á sociedade galega. Hai outras formas de traballar, claro que as hai, son as que se predican, ou as que patrocinamos todos aqueles que estamos comprometidos con este proxecto, en esta asociación, en este grupo, en esta asociación de grupos de investigación, e a forma europea, que é como se fan, evidentemente, toda esta serie de traballos, é dicir, mediante o emprego das sinerxias de toda unha serie de equipos de traballo que teñen unha experiencia acumulada. E así o teñen feito, por exemplo, equipos de traballo franco-italianos que salen da INSE, que salen do ISTAT, que salen da Escola de Altos Estudos de París. E, por exemplo, no caso destes equipos, trataron de saber por que non dous países como Francia e como Italia, que teñen máis ou menos o mesmo tamaño, teñen a mesma poboación e que teñen unhas características culturais, sociais, económicas tamén, en ese sentido moi semellantes, tiñan unha fecundidade feminina completamente diferente. E os resultados que viñeron a poñer de manifesto no caso de Italia e no caso de Francia é que o fenómeno que explicaría un deles, evidentemente, non é o único, pero un deles é a rigidez dos mercados do traballo e, sobre todo, as diferentes políticas que os gobernos poñen en pé para apoiar a integración e a permanencia das mulleres no mercado de traballo durante toda a súa carreira laboral. Son dúas políticas distintas, porque no caso francés, por exemplo, desde hai uns anos, o goberno dá e outorga unhas grandes facilidades para que as mulleres ingresen no mercado de traballo, para que permanezan, para que desenvolvan as súas carreiras laborais, incluso no que eles chaman os anos de risco, é dicir, que son o momento da chegada dos fillos. Entón, hai que manter a muller, incluso en ese momento. Nada desto pasa en Francia, nada desto pasa en España, bueno, en Galicia é obvio, non vamos a entrar aí. Pero non pasa absolutamente nada disso. En Italia, por exemplo, hai esa falta de protección, de tal xeito que a medida que as mulleres van tendo fillos, a medida que medra o tamaño das familias, vai caendo a tasa de actividade femenina. Por que? Porque as mulleres teñen que deixar de traballar, teñen que limitar a súa permanencia no mercado do traballo para atender
evidentemente, as súas naturais obrigas, entre comillas, de ser nais e de ser esposas. Dende esa perspectiva europea, se nosotros aplicamos esa perspectiva europea aos resultados desta gráfica que está aquí, claro, é dicir, a caída da fecundidade femenina que aparece na gráfica de arriba, o retraso da idade á maternidade que aparece na gráfica de arriba, en realidade respostan, ou son a resposta que as mulleres van a dar ás condicións que imperan no mercado de traballo. Incluso abaixo hai unha liña roxa que é como un sector das mulleres van millorando a súa cualificación laboral para incorporarse a ese mercado de traballo, o cual evidentemente fai que entren tarde e ademais que teñan os fillos máis tardemente. Por lo tanto, é unha resposta, son respostas sociais que as mulleres dan a un mercado de traballo precario en exceso. Un mercado que ten unha conformación, que ten unha segmentación social de xénero, que é tremendamente precario e que as mulleres saben que non vai a favorecer en ningún momento nunca a realización completa das súas carreiras laborais, se non é unhas condicións específicas, e menos ainda vai a respetar os seus ciclos vitais, e neses ciclos vitais, evidentemente, o seu desexo de ser nai. Isto non é un falar por falar, nin é facer apoloxía, nin é tratar de que arriben as mulleres, é dicir, isto é unha realidade social. Fai poucos meses, nunha convención de empresarios en Madrid, a presidenta da Confederación de Empresarios de Madrid, que era muller, dicía que ela prefería contratar a mulleras solteiras maiores de 45 anos porque xa estaban na plena menopausia, polo tanto, non iban a ter fillos e eran tremendamente rendibles. A parte que, bueno, tampouco eran tan combativas e tan exigentes como as mozas máis numerosas. As mulleres, xa digo, esta é a resposta que dan, é dicir, unha resposta á precariedade, unha resposta a unhas dificultades que se lle opoñen no mercado de traballo. A da administración tamén, a resposta é obvia. A resposta da administración é unha resposta ideolóxica. Con isto non quero ser el malote, que dice as cosas duras, é que é unha realidade, porque a propia administración fornécenos de toda unha serie de instrumentos que nos permiten constatar que isto é así. Nunha enquisa que se fixo en 2008, é dicir, fai menos de 10 anos, resulta que se lle preguntaba ás mulleres que tiñan entre 19 e 29 anos que cantos fillos, cales serían as causas polas que elas prevían que non iban a ter fillos. Por que elementos influirían no feito, que impediría ter fillos? E resulta que 2/3 delas o que nos din son causas que están relacionadas precisamente co funcionamento do mercado de traballo. Inseguridade laboral, falta de ingresos suficientes, falta de tempo para atender. Nestas condicións, o realmente rechamante é o feito de que non é que as mulleres non queran ter fillos, como se ten afirmado dentro de determinados ámbitos en Galicia. Non, é que aí na gráfica do lado temos o número de fillos que teñen, o número de fillos que creen que chegarán a ter, e sobre todo o número de fillos que se desexan, que son máis de 2, e que en unhas condicións, evidentemente, ben apañadas por parte da administración, poderían chegar a superar sen problema a taxa de reemplazo. Bueno, diante desta realidade, xa dixo Delmiro que me vai a matar, diante desta realidade, os diferentes equipos de traballo que vamos ou que conformamos esta agrupación de investigación, eu coido que temos un reto, sabemos que temos un reto, sabemos que temos que realizar un traballo, podémoslo facer con bastante rigor, con bastante carácter científico, porque entendemos que as nosas disciplinas non son froito de narrativas blandas e posmodernas, senón son claras, son rigurosas, e ademais temos a capacidade, porque xa temos feito, de proceder a difusión social dos resultados que orixinan as nosas investigacións e que son un pouco a consecuencia de atender precisamente a esas transformacións que se derivan do proceso de modernización que a sociedade galega ten experimentado nestes últimos 40 anos. Bueno, bos días. Un momento en que as persoas que iban pasando por aquí comenzaban por decir se iban a ser disciplinadas ou indisciplinadas. No meu caso, non sei se disciplinado ou indisciplinado, o que sí creo que vou ser hoxe, e de forma sorprendente para os que me coñecedes, é razonablemente breve. Para axudar a isto, decidín non preparar presentación de PowerPoint e o que me quero centrar ten algunha conexión co que comentou Isidro, aínda que sobre todo quero abrir ou chamar a atención sobre o que pensamos que pode ser un vector importante da actividade da futura agrupación que se complementa
coa cuestión da demografía, pero non é estrictamente da demografía. Bueno, de entrada, decirvos que eu non vou presentar con datos do grupo, pero sí decir que estou aquí, supoño, como coordinador dun dos grupos que integran a agrupación, Ecoagrasoc, que ten un nome que xa forra explicitar en que traballamos. Economía agroalimentaria de Ecoagrasoc corresponde con economía agroalimentaria e medioambiental, desenvolvemento rural e economía social. Esos son os campos nos que vimos traballando. Somos 10 profesoras, diría mestizos en cuanto a ubicación e en cuanto a procedencia e especialización profesional, porque estamos entre Lugo e Santiago, a maior parte está no campus de Lugo, e en cuanto ás orixes e trayectorias profesionais, combinamos a economía e a enxeñería, aí dos dous campos no grupo. Somos en total 10 profesores, de momento, como todos os grupos estamos con procesos de xubilación, no final deste curso vai se xubilar un dos membros, 10 profesores e profesoras e 17 doutorandos neste momento. Bueno, o grupo xa ten moito tempo e durante este tempo fomos colaborando en proxectos, en outro tipo de actividades con moitos outros grupos, tanto da Universidade de Santiago, especialmente a través do IDEGA, pero tamén con grupos que non estaban no IDEGA e con grupos de outras universidades, tanto de Galicia como do resto do Estado e a nivel internacional. Nese contexto, o da constitución desta agrupación, parecernos desde o principio que era unha boa oportunidade de, por un lado, de facer cousas distintas a través da complementariedade entre os distintos grupos e tamén algo que pensamos que é importante, dar máis visibilidade non só social, sino incluso dentro da propia institución, dar máis visibilidade á investigación en ciencias sociais e humanas. Por un lado, facer máis e facer máis visible o que facemos. Nese contexto, outro dos ámbitos foron saindo ao longo da mañá en distintos ámbitos nos que a agrupación pretende e está en condicións, eu comparto, de facer aportacións importantes. Outro dos ámbitos é o relacionado co que é a dinámica tanto histórica como recente e as perspectivas futuras do sector agrario, complexo agroalimentario e máis globalmente as áreas rurais. Centrados en particular na realidade galega, pero sempre introducindo unha perspectiva comparada coas tendencias noutros países europeos e, en algún caso, coas experiencias en América Latina. Sobre nestes campos, relacionado co pasado recente e non tan recente, do ámbito agrario e agroalimentario e xeral dos espacios rurais, sobre isto hai unha amplia trayectoria de moitos dos grupos, non vou ir dicindo, pero eu creo que prácticamente todos os grupos están presentes na agrupación, algún tipo de ámbito de traballo relacionado con isto teñen. E o traballo conxunto na agrupación que nos vai permitir, creo que é dar respostas de maior utilidade social e tamén facer cousas máis de maior calidade científica. Conectando co que comentaba Isidro, creo que temos un punto de partida se pensamos no futuro e que queremos nos aportar sobre o diseño das perspectivas futuras das áreas rurais. Eu creo que compartimos unha idea, e é que a dinámica demográfica futura das áreas rurais vai depender basicamente do que suceda ca súa base socioeconómica, a capacidade de xeración de emprego e da prestación de servicios á poboación. Entón, partindo diso, o que a agrupación vai posibilitar é profundizar na análise da dinámica recente, as perspectivas dos tres elementos esenciais que, creo eu, integran a base económica das áreas rurais no século XX. Por un lado é todo relacionado coa produción agroalimentaria e forestal, ligado á función tradicional das áreas rurais, pero unha función revalorizada no contexto actual. Non esquezamos que levamos unha década de tendencia fortemente alcista dos precios das materias primas e en especial dos alimentos a nivel internacional. Por lo tanto, producir alimentos non é cousa de antigos e o modernos son só microchips, é producir alimentos en condicións de dar saída no mercado e das cousas máis modernas e que están máis de actualidade. Entón, esa función, esa sería a primeira función, o primeiro tipo de actividades, todo relacionado
a actividade agraria e máis en xeral a cadea agroalimentaria e tamén a forestal, o primeiro tipo o primeiro campo no que pretendemos profundizar a través das actividades da agrupación. Do mesmo modo, o segundo elemento que integra a base económica das áreas rurais e no cal tamén xa se levan feito achegas importantes cada un dos grupos por separado e podemos facer as máis importantes no futuro, ten que ver co desenvolvemento de outras actividades económicas no medio rural. O rural xa non é só, nin principalmente agrario, e en Galicia tampouco. Entón, a vitalidade futura das áreas rurais e a vitalidade recente depende moito da capacidade para ir xerando, ao lado desa base agroalimentaria e forestal, outras actividades demandadas socialmente. E estamos falando desde, por conectar con cosas que teñen traballado distintos grupos, desde a cuestión das enerxías renovables até o turismo rural e todas as actividades relacionadas co ocio en espacios rurais e moitas outras actividades. E hai un terceiro elemento que integra a base económica das áreas rurais e do que vai depender a súa capacidade para ofrecer niveis de vida adecuados á poboación, que é o suministro de bens públicos, bens non retribuídos polo mercado. Ademais de producir alimentos, producir enerxía, outros bens que a sociedade retribúe a través do mercado, hai toda unha serie de funcións cada vez máis demandadas socialmente que non son pagadas polo mercado, sin entrar en definición máis académica. De que estou falando? Conservación da paisaxe, funcións ambientais, sobre todo relacionado cos servicios ecosistémicos, pero tamén relacionado coa conservación e posta en valor do patrimonio cultural. Isto conecta con algunhas cousas que foron saindo ao longo do día. Nesas tres liñas, agroalimentario, forestal, desenvolvemento de outras actividades, todo relacionado co, podemos decir, co patrimonio natural e cultural. Nesas tres liñas veñen traballando en distinto grau, diría que casi todos ou todos os grupos que integramos a agrupación, e o reto e tamén o estímulo é que a nosa integración nunha estrutura de colaboración máis formalizada da agrupación seguro vai permitir un salto cualitativo. Por poñer algúns exemplos, que isto non quede tan abstracto, algúns exemplos de liñas específicas nas que eu creo que as complementariedades entre distintos integrantes, distintos grupos integrantes da agrupación son máis evidentes e que conectan con cosas bastante candentes, casi todas elas hoxe en Galicia, pero tamén con interés máis do ámbito galego. O futuro do sector lácteo en Galicia e na Europa Atlántica no novo contexto de liberalización dos mercados. Hai varios dos grupos, tanto da Universidade de Santiago como o grupo do Centro de Investigacións Áreas de Mabegón, que veñen traballando en distintos ámbitos, tanto en estudios a nivel europeo, para interprofesional láctea, proxectos de investigación máis de perspectiva socioeconómica, máis de perspectiva relacionada cos sistemas de alimentación animal. Este é un primeiro ámbito. A propia evolución histórica da produción láctea na Europa Atlántica e na realidade actual. Outro tipo de cuestións concretas nas que eu creo que podemos facer achegas importantes, todo referido á organización das cadeas productivas, a láctea, pero en xeral as cadeas productivas no ámbito alimentario, e os clústers no sector agroalimentario. Tamén nisto temos o clúster alimentario que en Galicia o diseña a súa estrategia pensa elaborando desde membros desta agrupación. Todo relacionado cos cambios nos usos da terra, o problema de abandono de terras e as políticas de mobilidade de terras. Varios dos grupos que xa falaron pola mañá e algúns máis teñen dos máis relevantes, eu diría os máis relevantes que hai en Galicia sobre estas cuestións están aquí dentro. Ou o papel dos bens comunais e do que dos montes veciñais en man común nos procesos de desenvolvemento rural, onde hai contribucións de numerosos grupos nos que están aquí en distintos momentos. Ou no ámbito das políticas, e vou acabando, todo relacionado co impacto das políticas agrarias e en concreto o impacto da política agraria común ás súas sucesivas reformas. Modestamente, do que se ten feito en Galicia da avaliación das sucesivas reformas da PAC, non só para o ámbito galego, senón nas contribucións a nivel estatal e estudos a nivel europeo, modestamente, pero con toda claridade, das poucas contribucións que ten habido desde o ámbito galego, saíron de grupos que están nesta agrupación. E o mesmo a avaliación das políticas de desenvolvemento rural, centrados
principalmente tamén na experiencia que temos máis próxima, pero incluso con análises referidas a distintos países de América Latina. Todo referido ao desenvolvemento do turismo rural, as limitacións do modelo que se veu seguindo en Galicia, as posibilidades de modelo alternativo, temos varios grupos que teñen feito estudios ao respecto, e xa acabo, e do mesmo modo todo referido á valoración dos bens públicos ambientais nas áreas rurais e en que medida isto está sendo adecuadamente retribuído a través dos actuais mecanismos, estou pensando nas axudas agroambientais ou nas outras axudas directas da política agraria común. Por tanto, combinando valoración de servicios ecosistémicos con avaliación de políticas, en que medida as políticas están asustadas. Creo que eso, polo menos no caso do que vemos máis do noso grupo, digamos, este é o campo tamén en relación coa demografía, tamén cuestións máis de facendas pública, autonómica, local e outros campos dos que serán línea de traballo de futura agrupación onde podemos contribuir, pero se tuera que elexir unha autoestrada central na que nos pensamos que vai ser relevante na agrupación e onde poden confluir moitos grupos e onde nós nos sentimos especialmente identificados, sería isto que tratei de perfilar. Ben, non quero acabar, e non é por agotar os minutos. A ver, aquí estamos basicamente membros dos grupos de investigación e algúns amigos que nos acompañan. Entón, queda feo falar de problemas e limitacións do contexto, pero eu non me resisto. E se houbera máis actores sociais que non son dentro da universidade, dirío con moita maior claridade de que o esforzo que estamos facendo e que se pode facer no futuro para mellorar a investigación e a súa utilidade social está se vendo moi limitado por certas restriccións. E as restriccións, por lo menos tal como o percibo, non son principalmente económicas de financiación da investigación. Tamén, pero non son esas. Creo que os dous grandes problemas e que nos van a afectar nos próximos anos teñen que ver coa base humana da agrupación. Está habendo un proceso de saída pola propia pirámide demográfica, de saída. A cuestión non é que saian por arriba os profesores e investigadores de idade chegan aos 65 anos. A cuestión é que desde fai, pero non é agora, de fai moito tempo, por lo menos no ámbito das ciencias sociais, o coñezo máis directamente, non ven habendo ningún relevo xeracional. No departamento do que eu formo parte, a profesora máis nova ten 40 anos. Entón, isto eu creo que nos vai condicionar no futuro, porque está nos levando a cargas docentes cada vez maiores, por tanto, menos tempo para a investigación, das penas, pero sobre todo, sin dar oportunidades para a incorporación. Unha anécdota só, pero facendo ahora repaso, cando preparaba as notas a man, nos 2 últimos anos leeronse no grupo de investigación que coordino 6 teses de doutoramento. É significativo das 6, 4 eran de profesores latinoamericanos. Estamos falando, basicamente, doctores para América Latina, porque os doutorandos aquí, se os formamos, acaban primeiro, non está claro en que medida cotizan eso no mercado laboral, dado que se non van ter saída na investigación, e entón, no caso de economía, en que hai unha alternativa laboral sin necesidade de pasar por doutoramento, temos ese problema. Os 17 doutorandos que temos actualmente falan de memoria, pero máis da mitade son de outros países. Bueno, temos ese problema e depois temos unha limitación adicional que ten que ver coa, isto é moi particular das ciencias sociais, sobre todo da economía, pero non quero ocultarlo, que condiciona moito a investigación e que pouco saiban aqueles que deberían beneficiarse máis daquilo polo que nos paguen. E é que en ciencias sociais, en particular en economía, hai un enorme contraste entre os criterios de avaliación oficial da actividade investigadora e a utilidade social das investigacións. Aquelo que é máis útil, facémolo, digamos, no tempo que nos pode permitir o luxo unha vez que arreglamos o problema dos garbanzos da estabilidade. Xa sei que isto é absolutamente de mal gusto acabar así. Aspiro que desde a agrupación, a máis de dar visibilidade á investigación en ciencias sociais e humanas, contribúa tamén a influir de alguna maneira en que, digamos, a utilidade social, xa sei que é difícil medida, pero
todos nos entendemos. Por lo menos son conscientes cando algo que elaborei, porque me chega o feedback e me din, oye, pues isto veo en tal, e cando, pero acabei publicando nun JCR que me dá non sei cuantos puntos para a avaliación oficial de investigación, pero vamos, leume o editor da revista con un pouco de eso. Nos necesitamos casar as dúas cousas, tampouco digo de o da calidade. Bueno, breve dentro da miña norma. Bueno, si aquí hay alguna pregunta, ya tenemos un segundo para alguna pregunta. Si no, pasamos al siguiente, pero como que grave. El miro puso encima a veces muchas cuestiones. También, claro. Nada. Aprovechamos para compartir con usted a poner un poco. Bueno, no realista. Bueno, pues por la miña parte, a mí me corresponde a última intervención que ten que ver con dar conta de un resultado de investigación que ainda está en borrador, ainda está en proceso, pero ten moito que ver xustamente co tipo de cousas que esta agrupación pode facer, non? E a mellor cando vexades o resultado decides, bueno, pues para isto tampouco me facía falta tanto, un pouco parto dos montes, ou non, depende, non? Pero vos poño antecedentes por si acaso, non? En cautela. A cuestión é que hai xa, pois, 5 anos, e no marco tamén de axudas para facer, como decía ahora Delmiro, o que sabemos que ten máis impacto e é máis útil, pero que non é o máis financiado. A ver se encontro. Constituímos unha rede de investigación formada por, que de alguma forma está na orixe do que facemos. Busca mellor. está por revolver. Perdón, e que debera telo xa grabado, pero estaba unha todo, pois, e esta forma de presentación bueno, decíamos, sí, está un pouco atrapallado, ¿verdad? ¿Sabes cómo se chama? No. Claro, me fixe al final a toda velocidade. Se non é igual, polo cuanto xa está sin imaxes. Sai de revolta, non está iso? Arriba. No. Revolta 2. Paciencia. Saliu todo moi ben. Contanoslo así. Dedicaste a traballar para a agrupación e non para ti. Efectivamente, ese é o conto. Pois contanoslo así, que ti non precisas. Confiamos na tua capacidade, Está veña. aquí, está aquí. Estaba donde tenía que estar. Estaba donde tenía que estar. Como ocurre sempre, estaba al principio. Bueno, decíamos que isto é un pouco un primeiro resultado, un borrador de resultados dunha experiencia que empezou hai anos e que tiña que ver justamente con isto que decía Delmiro, ¿no? É dicir, darlle utilidade ao noso coñecemento, poñelo en relación co de outros, e aí o que fixemos foi constituir unha rede de investigación que se chamou Revolta, que se acolleu a unha axuda pública tamén, igual que pretende esta agrupación estratégica, non? E o que fixemos foi traballar
Bueno, primeiro traballar, vou decirlo así, para pensar en que íbamos a traballar, ¿no? Porque eso leva tempo. Justamente o que leva moito tempo é conxuntar esa orquesta sinfónica que desde a economía, desde a cultura, desde a historia, desde a enxeñería, quere abordar unha cuestión que o enfoque é distinto, pero a cuestión é a mesma, ¿no? E aí pillamos de acordo en que había algo que tiña un sentido constructivo, que era focalizar neso que chamamos as EPIs, ¿no? Experiencias productivas innovadoras, non se pone así con ese apóstrofo porque sona máis internacional, non? E máis popular tamén, que era como chamábamos as tabernas das festas, o ferreo. E o que nos interesaba era localizar a innovación no mundo rural, pero tendo en conta o futuro, que ten que ser agroecolóxico, e a bagaxe cultural que transgeneracionalmente a xente aporta, ¿no? Es decir, das comunidades. Porque antes de que houbera escolas de agronomía, a xente xa labraba a terra, e xa manexaba o territorio, e ardían os montes cando eles querían, non cando ardían só. Hai, polo tanto, digamos, un rural innovador, coñecido, que todos sabemos que existe, eso era un pouco que nos plantexábamos, pero tamén descoñecido, e moi pouco valorado, ¿no? E que nos quixemos desvendar dentro da rede Revolta de Historia e Agroecoloxía. Esta rede pues, está formada por xente de Agroecoloxía de Vigo, por xente de Economía Agraria de Santiago, de Historia Económica desta facultade tamén, de Enxeñería de Lugo, un par de grupos, un deles o Laborate, en fin, Galabra se incorporou na última tanda, Instagra, que é o grupo matricio, que o articulou, ¿no? Que é o noso, de orixe. Un pouco a idea era que se buscamos atraso, feísmo, queixa, subdesenvolvemento, lamento, atopámoslo, ¿no? Pero se enfocamos coa ollada da innovación, pues, buscamos innovación e atopamos innovación. E o que queríamos era un pouco ver ese emprendemento social en acción e a exhibición das capacidades. E iso que todo o mundo sabe que existe, o vemos nos medios de comunicación, en fin, e aquí hai xente presente que fai ese tipo de cosas, ¿no? Non, a idea era un pouco, e o encontro de la lei se fixo nesta idea, ¿no? O rural imaginado. Bueno, a imaginación é moi potente, é dicir, pero a imaginación é algo que existe, que dá lugar a cousas, non? Non, bueno,